Moi críticos, así se mostran dende a dirección da AMPA do Caramecheiro do Instituto número 1 de Ribeira, coa Consellería de Educación, a que culpan dunha mala planificación á hora de organizar a volta ás clases. Dende a entidade entenden que hai unha total deixadez e unha neglixencia por parte da Administración autonómica, que bota en riba das propias direccións dos centros e dos pais toda a responsabilidade. A Administración non dá unha solución. E máis, na último comunicado delega a responsabilidade da toma da decisión de como vai a ser ese comezo directamente sobre a dirección do centro. Eso é de cobardes, é dicir, vos sodes, a Consellería é a que ten que realmente asegurar e defender que os nosos nenos reciban a educación que merecen, que é o seu dereito, pero ademais que o fagan cunha seguridade para eles e para as familias, que ao final eles son os que van a recibir esos contactos que antes non tiñan e que trasladarán despois ao resto da comunidade. Piden menos mamparas e máis profesores e desdobres de grupos. Para eles, as únicas solucións posibles para unha volta segura ás aulas. Aulas e mestres, é que é simple, é que por moito que intenten evitalo e por moito que intenten revolcarse nisto, que non hai outra cousa. Entón, basta xa, o que decimos é deixade de intentar evitar algo que é a única solución. A única solución que nos topamos é ter unha mascarilla, non? Pois a única solución que temos nos nenos é aulas e mestres. De non ser así, aseguran que prorrogarán a súa decisión de volver ás clases. Queremos empezar canto antes, pero a realidade é que non podemos comezar antes mentre a Administración sega delegando e sega sen tomar determinacións de unha vez por todas con seguridade, que, por favor, dotade os centros do que realmente precisan, que son de mestres e de aulas suficientes para poder repartilos e poder empezar dunha vez a estudar, que é o que realmente estamos desexando facer de fai tempo. Entón, sí, acusamos a Administración, neste caso a Consellería, dunha deixadez e dunha neglixencia en canto a súa responsabilidade. Dende a AMPA anunciaron tamén que secundarán a folga de docentes prevista para o vindeiro mércores día 23.